Boas tardes. Boas tardes de novo. Fernando, boas tardes. Boas tardes. Antonio, Hola, ¿qué encantado. tal? Boa Estamos tarde. con Antonio García Teijeiro, escritor, poeta. Estamos encantados. E eu... En Vitruvia, tienes que decir. En Perdón, é Vitruvia. verdade, é verdade. Estamos en Vitruvia Café gracias ao noso Javier. amigo Javier, que deixa amablemente este espazo para que podamos falar con Con Antonio. Antonio e con Fernando. Eu estou un pouco nervioso porque, porque me gusta moito a literatura, me gusta a poesía, entón estou nervioso, pero permítome esa A gusto, está muy bien, está sí, muy sí, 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 natural. sí. Fernando. Bueno, a mí, no sé si en todas las entrevistas porque no las repaso, ¿no? Pero a mí me interesa sobre todo el tema de la niñez, que tú lo tocas mucho en tu obra y la juventud. Y entonces, como te tenemos a ti aquí, pues lo primero que quiero saber es cómo recuerdas tu infancia, que en todos los sentidos, cómo nació en ti esa sensibilidad para crear y bueno, los aspectos que más te influyeron en tu infancia. Eu creo que como a todas as persoas e a todos eses escritores concretamente, a infancia marca. Creo que era Celso Milo Ferreiro que decía que a infancia, a nenez, é a nenez ven sendo digamos que o paraíso, non, das persoas. E realmente é así. A miña nenez, home, pois unha nenez, digamos, dos anos 50, pois non é unha nenez fácil. Non é unha nenez fácil porque vivíamos nunha ditadura, primeiro. E logo, con 9 anos, perdín a miña nai. E creo que a perda da miña nai foi moi importante para min porque me fixo moito dano, non? Eu que son sempre son e serei e morrerei sendo unha persoa moi afectiva, perdín os afectos. Perdín eses afectos que teu pai non te podía dar. Porque unha nai é diferente. Marcoume moito. Eu podía ter sido unha persoa huraña, unha persoa pouco dada aos demais, ou podía ser moi afectivo. Calquera das dúas cousas podía ter pasado. Non pasou ninguna das dúas, ou si pasou sobre todo a segunda. Eu convertíme en unha persoa moi afectiva, necesitado de afectos, pero non só que eu necesitase afectos, sino que tamén os dou. Para min o afecto é quizás unha das sensacións máis fermosas que o ser humano pode ter e compartir. Entón esa nenez foi unha nenez complicada, tempos, eu sempre digo, moi grises, con nubes moi negras, no que me sentín absolutamente enganado. Enganado porque me roubaron a realidade, contaronme unha historia que non era a real. A historia, dende o punto de vista do franquismo, era unha historia absolutamente falsa, chea de propaganda da ditadura. Custoume moito sair diso. Iso por un lado. Logo, a influencia da Igrexa tamén. É dicir, vivíamos con a obsesión do pecado, por exemplo. Eu viví durante moito tempo con a obsesión do pecado. De ter que confesarme, ata de inventar pecados para confesarme. É dicir, foi unha etapa. O que me salvou un pouco dentro de todo isto foi o deporte. Porque eu fixe moito deporte, independentemente de todo. Eu cheguei a ser un deportista de alto nivel, xogando a balonmán nos equipos máis grandes de Galicia a nivel nacional, non? Na máxima categoría do balonmán nacional. E o deporte dende pequeno serviu para socializarme. Eu unha persoa tímida, sigo sendo unha persoa tímida. Pero o deporte me axudou moitísimo a comprender determinadas cousas. O deporte feito por deporte, non o negocio co que se converteu o deporte agora, non? Pero a mí, eu aprendín a socializar, como dixen, a comprender os éxitos e os fracasos, as vitorias e as derrotas, os malos partidos e os bons partidos, respectar sempre o adversario, ser unha persoa ecuánime. E iso, para mí, foi a primeira escola de vida que realmente tuve foi o deporte. E a nenez, bueno, pois unha nenez sen nai, nunha época difícil, pois esa sensación de dar mágoa un pouco a xente, que pena, orfo, que pena a túa nai,
que pena que morreu. Esa sensación de dar pena a mí fíxome moitísimo dano, non? Pouco a pouco hubo que vencela, fun vencéndoa. Digamos que me quedaron moitísimas reminiscencias de todo iso. Entón, bueno, a literatura non a tiña nin de lonxe, non? A literatura que se daba nas escolas era aprenderse de memoria pois as obras e as vidas dos escritores mortos, non? De feito, cando eu empecé a escribir e fun a colexios, etc. igual, os rapaces alucinaban porque claro, non viran un escritor, ou non viran escritores vivos que iban a falar a súa obra, non? E, bueno, eso foi moi interesante. Por iso que a nenez xoguei todo o que puiden, fixe moito deporte, pero non lía. Eu nesa época non lía porque non se fomentaba a lectura, ademais. Eu recordo nos Maristas, onde estaba, había unha biblioteca sen libros, pechada, Sin libros. que só había para castigar a xente. Se había algún problema, tal e cual, mandaban a biblioteca, ou se un cura quería, bueno, non eran curas, que eran irmáns, non? Quería chamarlle a atención a alguén, pois o levaba á biblioteca. Ás veces con non moi boas intencións, por certo. Pero, dito isto, fui superando as cousas, grazas ao deporte. E grazas á lectura, pois non, a verdade, empecé a ler tarde, moi tarde. Por iso digo que cando hoxe en día os nenos e as nenas teñen tantísimas obras que ler, adaptadas a todos os gustos, a todos os temas, con todos os, digamos, os coñecementos suficientes para que poidan gustar, pois son os privilexiados. E non son conscientes. Non son, en xeral, non son conscientes. Entón, a miña vida, xoguei moito, íbamos a casa dun amigo e xogábamos moito, pero a mí sempre me faltaba o mesmo, non? Me faltaba chegar a casa e atopar, pois, as mans agarimosas dunha nai que, por outra banda, xa estaba enferma de antes, da que botei en falta moitísimo o seu agarimo nos momentos en que comezas a ser consciente de que estás vivindo neste mundo, non? E, bueno, un pouco así. Logo, máis adiante, xa vos direi un pouco como comezou a literatura en min, pero tardou moito máis do que a mí me gustase. Ahora ben, o que sí foi que recuperei o tempo perdido. Son un lector empedernido. E, bueno, e chegado un momento, teño que dicir que xogou un papel moi importante a música. Primeiro eran os grupos da época, os Bravos, os Brincos, os Nestar, os Salvajes. Despois chegaron os cantautores, Aute, Joan Manuel Serrat, Pablo Guerrero. E despois chegaron os Beatles. Bueno, o despois. En un momento determinado, non despois, porque foron antes, chegaron os Beatles. E cos Beatles eu empecé a sentir a necesidade de rebelarme contra algunhas cousas, de rebelarme con B a algunhas cousas. Empecé a escoitalos, era unha música diferente, vin as súas actitudes, eran totalmente diferentes, as súas vestimentas, o seu pelo longo. E iso para min foi a sensación de que algo se estaba movendo, pero que aquí costaba que se movese. Os Beatles foron para min, e sempre serán, unha guía imprescindible para a miña evolución, non como a nivel musical, porque eu non sei tocar ningún instrumento e unha cousa da que me arrepinto moitísimo. Pero fixadevos, eu quería tocar un instrumento, quería tocar a guitarra. Unhas clases de guitarra ali no propio colexio e o ver como ensinaban eso, dando capóns por detrás a quen fallaba os distintos acordes, dixen meu pai, non quero volver máis a esa clase. Non me deron a min, eu vía como yo daban aos outros. E dixen, a min vai me pasar igual. Entón, meu pai puso-me verde porque me compraron a guitarra e ahora tiramos o diñeiro, bueno, todas esas historias, non? Os Beatles foron a miña primeira guía non só musical, sino cultural e, ademais, social. Cos Beatles pensei que as cousas eran diferentes, que fora había outras historias e aquí estábamos moi atrasados. Mira. Que felices somos agora. Que libres somos agora. Que cantidad de oportunidades temos. Non se valoran porque, claro, non se valora o que se ten en abundancia, non se valora. E as xeracións que hai agora
claro, non viviron o anterior, pero nós estamos aquí para recordar. Eu non vivín, suposto, a ditadura porque, bueno, hai 50 anos que morreu Francisco Franco, pero eu nací no 77, pero sí que son consciente de como se vivía naquela época, pero está ben recordalo. Eu penso que sí, É importante, é Sí, importante. Jesús, eu penso sinceramente que sí. Agora mesmo estou lendo a biografía que acaba de sacar un historiador progresista moi interesante como é Julián Casanova. E a verdade é que aínda estou descubrindo cousas e entendendo moitas das cousas que pasaban. Non sabíamos nada daquilo. A historia dábase historia triunfal de unha grande Claro, libre. claro. E mesmo agora hai un problema. E é que tampouco se está contando a historia como tiña que ser contada. Por iso hai moita xente que reacciona dunha maneira irracional só por rebelde. Ahora a rebeldía parece que volve para atrás. Sí. Entre os estudantes de antes loitaban pola liberdade, os de agora parece que están algúns, bueno, o Sí, moitos non certos podemos movementos. xeralizar, pero sí. No, xeralizar nunca está ben. Sí, o que Pero pasa- parece que queren dicir que o Franco non era tan malo, que non se vivía tan mal, porque xa vestido que estás falando. Claro. Entón hai que ler, é fundamental ler, hai que informarse, e hai, sobre todo, que facer pedagogía. Sí. Pedagogía de algo que ocorreu e que non pode volver a ocorrer. Claro, porque onde falta liberdade non pode crecer nada. Eso está Nada, claro. O sea, imposible. poderá haber un goberno dunha maneira, de outra, pero se non hai liberdade, se non hai liberdade de expresión, non hai liberdade, non. Non, o de antes Yo, non. antes de avanzar, perdonadme, Sí, quería volver un poquito, porque luego no quiero que se me olvide, porque ya conocía la historia esa, no quiero que se me olvide lo de tu madre, aparte de la sensibilidad con la que se nace y la que tienes desde que naciste, me gustaría saber cómo influyó ese hecho en ti, esa muerte, cómo influyó en tu obra directamente. ¿O crees que tiene mucha influencia? O... Eu creo que inconscientemente sí, que ten moita influencia. Porque eu son enormemente sensible e a mí pareceme que a poesía serve para moitas cousas, pero entre outras cousas para educar e despertar sensibilidades, non? E eu creo que sí, eu creo que sempre que escribín, sobre todo ao principio, sempre escribía desde un punto de vista un pouco triste, non? Triste. Tiña que facer verdadeiros esforzos para dar ese paso cara a non sei, a ver todo dunha maneira máis positiva, porque se acumularon tantísimas cousas dentro que eu tiña que soltar e que non era capaz, porque o medio non me permitía. Durante moito tempo eu non nomeaba a miña nai para nada, dábame un algo así, dicir que morrera daquela época era moi duro. Entón eu fui tragando moitísimas cousas e decateime de que estaba sendo unha persoa que iba por un camiño que non me gustaba. Ata que empecé a decatarme nun determinado momento de que había que rebelarse, había que dar un puñetazo enriba da mesa e rebelarme. E así foi, custoume moito traballo, moitos desgustos, moitos enfrontamentos familiares, moitas discusións con meu pai, moitas vaguas, pero seguín o meu camiño e malia, digamos, as lagoas que sempre ten na vida, digamos que avanzando, evolucionando e entendendo ou querendo entender que a realidade era moi outra da que realmente a min me estaban dando, non? E fui desfacéndome de cousas. Sempre queda ese remola aí, porque claro, foron moitos anos, non? Pero hoxe en día estou moi satisfeito e chego a comprender que me faltan tantas cousas por aprender que non as aprenderei nunca, non? Antonio, como se chamaba a túa nai? Miña nai chamábase María del Carmen. María del Carmen Teijeiro. María del Carmen Teijeiro, sí. Teijeiro, sí, non recuerdo. E bueno, agora recupero todo o que podo dela. Atopei uns cadernos que ela escribía copiando poemas e anacos de libros que lía, porque ela lía. Hai os libros de Celia que escribía Elena Fortún e que atopei 2 ou 3 da miña nai e que os gardo como un tesouro. Para min é ir cara atrás
para enriquecerme cara adiante, non? E para, de alguna maneira, consolarme de tantos momentos tan duros vividos. Yo, as- yo no tuve esa experiencia que es muchísimo más dolorosa que la que puedo yo contar, ¿no? Pero cada uno sufre como sufre y yo tampoco entendí cómo con 6 años, yo tenía 6 años, se murió mi mejor amigo, un accidente, lo atropelló un coche y eso marcó mi vida, o sea, marcó mi vida mucho. No sé hasta qué punto, pero mucho. Sobre todo mi vida artística, ¿no? Mi sensibilidad. E además, Mi faino, primer perdona, amigo. de maneira inconsciente. Sí, Crees que máis ou menos chegas a superarlo, exacto, pero non o sí. superas. Sí, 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 Aí está sempre aí. sí. O que hai, evidentemente, que superar cousas, pero o que o principio, o fondo de todo iso nunca se supera. Eu nunca superei a morte da miña nai, nunca. No, yo creo que no sé. No, evidentemente no intento compararla, pero bueno, No. tienes É que non hai esa. que compararlo, non? Sí, É que realmente a dor é a mesma. A dor é profunda. Un rapaz de 6 anos, un rapaz de 9 anos, a dor é profunda, e punto, non se debe comparar. Cada un vive o que vive, non? O que pasa que, claro, a min é iso, de chegar a casa e ver que meu pai pues, estaba traballando, tal, esforzábase, pero nunca necesitaba dese Que non é o mesmo. agarimo, faltaba desas, eso. Aí nunca é... deses aloumiños, e iso nunca os tive. Meu pai queríanos moitísimo, pero queríanos moitísimo a súa maneira, queríame moito a súa maneira, que non sempre era mellor para min, porque estaba empeñado en que tiña que ser o que el quería. E aí empezaron moitos das meñas rebeldías. empezó la rebeldía, ¿no? Rebeldía pura e dura, aí empezou a rebeldía. E os Beatles denme forza para empezar a facelo. Despois virían outras cousas, pero os Beatles foron fundamentais porque el detestaba os Beatles como a xente ben pensante, entre comiñas, da época, non? Esos tíos, con esos pelos que dan asco, esos cantar, tal, toda esa historia, pero Sí. detrás de esas cancións e detrás de súas actitudes había unha maneira de entender a vida de maneira diferente a como se estaba entendendo en España e nos anos 60. Xa. Tamén eso avanzamos na crianza dos fillos. Hombre, é que se non avanzásemos era pegarnos un tiro, Mira, eu quería, o sea, sen salir da xuventude, xogabas a balonmán, Sí, vale? Pero ainda estudabas daquela. tiña, perdón? Seguías estudando. Sí, estudaba. Porque ti, sempre lle pregunto a Fernando, porque ele é un artista autodidacta, e sempre lle pregunto a todo o mundo se recibe formación, non? Formación, o sea, ti para empezar a escribir, empezaches a ler, como empezou o proceso? Foi na xuventude ou xa máis Sí, avanzado? foi evidentemente na adolescencia, pero tendo en conta que creo que a homes que dedique a adolescencia de dos 10 aos 19 anos, non? Sí, pero antes a adolescencia chegaba moito. E entón eu recordo que tiña 17, me parece, e cae nas miñas mans un libro dun escritor que detesto. Detesto por a súa atitude e por moitas razóns. Camilo José Cela. E caeu nas miñas mans La familia de Pascual Duarte. Ese libro pareceume maravilloso, sigo dicendo que maravilloso, e foi o que comezou a crear en min a sensación de que estaba lendo literatura de verdade, non? Porque antes meu pai pois nos compraba as célebres enciclopedias, coas enciclopedias veñan libros, pero eran bestsellers daquela xa. E eu lía eses bestsellers. Acostumbreme a ler neses bestsellers que e nos cómics, non? Nos tebeos que lle chamábamos, non? Pero eses libros, cando empezaba a ler algúns libros, e decía, veía que me gustaba e tal e cual, pero cando caeu nas miñas mans cos 17 anos, debeu de ser La familia de Pascual Duarte de Catemia, que aquilo era de literatura de verdade, non volvín ler máis ese tipo de libros porque xa deixaron de interesarme. A partir de aí empezou toda unha maneira de comprender que a literatura é moito máis que contar de calquera maneira unha historia. A literatura ten que provocar reflexión, a literatura ten que ser moi correcta en todos os aspectos, cuidar a linguaxe, cuidar a sintaxe, e ter fondo, ter sempre un fondo, non? Entón, pois, ese libro para min foi vital, moi vital. Ainda estaba moi afastado da poesía, que é o que realmente a min
despois me produciu un golpe potente, ¿no? Como para... Entón, a partir de aí, empecé a preocuparme por algúns libros. Fun facendo magisterio ao meu ritmo. E eu recordo que empecé a ler en galego lendo de Neira Vilas Memorias dun neno labrego. Esa foi a miña introducción na literatura pensando nos alumnos, na literatura galega. Pero antes, na Mili, eu levei uns libros de Álvaro Cunqueiro. Uns libros de relatos curtos, moi interesantes, Escola de Menciñeiros, e empecé a engallolarme coa maneira de escribir de don Álvaro. Tanto é así que eu empecé a sentir a necesidade de gozar da palabra como nunca gozara. En galego. Antes pasaba con la familia de Pascual Duarte, en castelán, e en galego. Eu, daquela, xa estaba nunha situación que me enfrontara a moitas cousas, que provocara moitos desgustos, pero tiña que atopar o meu camiño. E como rompín eu a idea de romper, de rachar con esas cadeas que eu notaba que me abafaban, que me agarraban? Pois noteino da seguinte maneira. Empecé a escribir poesía. Un poema, outro poema, iso pensaba eu, un poema, outro poema. E co tempo decateime de que non eran poemas o que eu estaba escribindo, eran berros de rebeldía, berros de impotencia. E por que non era poesía? Pois porque eu non lera nunca poesía. Te iba a preguntar. E entón apareceu na escena Paco Ibáñez. E cando chegou Paco Ibáñez cantando a Celaya, Blas de Otero, pero quen eran eses? A Miguel Hernández, despois Serrat, Miguel Hernández e Antonio Machado. Paco seguía cantando a xente como por exemplo, Federico García Lorca, que o amo profundamente. E empecé a decatarme que aquilo era maravilloso, que estaba descubrindo un mundo, e empecé a ler. Eu viaxaba co Teucro, ou como Academia Otavio a Barcelona, Madrid e Valencia, e levaba na miña bolsa sempre algún libro de poesía. Nas viaxes aproveitaba para ler. Polas noites, antes de apagar a luz, pedíalle permiso ao meu compañero de habitación se me permitía manter un pouco a luz acendida, porque quería ler. Aí empezou todo, porque en canto fuches enchendo o teu espírito da boa palabra, do compromiso, da sensibilidade, empecé a escribir de outra maneira. E aí empezou un pouco, digamos, casi sin decatarme, a miña carreira literaria. E de maneira autodidacta. Autodidacta totalmente. Polo que estou... Autodidacta totalmente. É que era imposible. A xente toda que vivíamos nesa época éramos autodidactas todos. Sí. É verdad, porque... Porque non había nada. Nada. Non había nada. Es decir, nas escolas non se fomentaba a lectura. E bastante era que podías ler en galego daquela. Porque... Empecé a ler posteriormente en galego. Porque despois de descubrir a Paco Ibáñez, entrei na poesía Rosalía de Castro. E iso xa foi outro, digamos que, outro golpe importante, outra sacudida importante. E entón xa empecé a escribir en galego, en castelán. Pero unha das miñas rebeldías era tamén un pouco coa situación de Galicia, ¿no? Galicia, que estaba bastante atrasada, Galicia bastante deixada de lado, Galicia que tiña unha historia que eu descoñecía, Galicia que tiña un idioma maravilloso, que Alfonso X Sabio xa escribiu as cantigas da Santa María en galego portugués. Sí. E resulta que estaban poñendo ese idioma como un idioma de segunda, terceira categoría, onde se obrigaba ás persoas a falar castelán nos momentos de, digamos, de prestixio. Entón, decateme que había unha historia que descoñecía, estaban enganando. Descubrín que había un idioma maravilloso co que se estaban comunicando moitos xentes, como ti dicías antes, xente
do rural fundamentalmente, Sí, sí, sí. tal, que falaban un galego moi auténtico, ás veces salpicado con palabras castelás, porque o castelán, donde cateime que algo a min non me cadraba, ¿no? Porque sí, porque non. Entón, entendín enseguida que había unha lingua de prestixio, de primeira categoría, que era o castelán, e había outra absolutamente desprestixiada, que era o galego. Iso a min doeume moitísimo. E cando empecé a ler a Rosalía, e cando empecé a ler os grandes poetas do Resurdimento, e cando empecé a decatarme que había tantas xollas en galego, dixen, isto non pode ser. Isto aquí hai algo que non... E por aí estiven loitando moitísimo e fun afacéndome e fun aprendendo, porque eu sempre creo que os que nos dedicamos a escribir, non sei ti sabes máis de pintura que a min, porque eu non son especialista en pintura, pero en artes, pero o que temos que facer é ler. Porque a que escolas foron Galdós, Rosalía, a que escolas foron? A ninguna. Que facía ler? Ler. E lendo enches moitísimo o teu depósito humano e despois vas vendo, coñecendo unha te leva a outra, outro te leva a outro, e así vas ampliando o teu acervo cultural, en este caso literario, e chegas a ser capaz un día, casi sen decatarte, de comezar a escribir en galego. A verte. A mí otra pregunta que me gusta mucho hacer a los artistas es, a ver, voy a intentar plantearla bien. ¿Tú de dónde crees, o sea, por qué crees que hay gente que es artista y otra que no? ¿Dónde crees que nace la inspiración para ser creativo? O sea, ¿qué nos hace ser a nosotros creativos y a otras personas, no es que no lo sean, pero no tanto, o por lo menos no dedicarse a eso? Sí, non é fácil a pregunta, eh? Eu creo que hai unha cousa que é fundamental dos artistas, que eu entendo que é a nosa visión do mundo, non? Ver o mundo, ver as cousas do mundo que outra xente non é capaz. E Me dotado gusta. dunha sensibilidade nos lévanos a escribir cousas, a pintar cousas, a crear, que realmente en un principio non pensabas, pero que dentro é como unha maquinaria que te vai levando. Eu sempre insistí en que había que cultivar a sensibilidade e que había, ademais, que fixarse nas cousas pequenas. Eu creo que para todos os artistas, sexan de calquer estilo, o máis importante é ser consciente de que estás vivindo nun mundo que hai moitas cousas que descoñeces, que hai que buscalas, que hai que poñer os ollos nela e que hai que andar pola vida cos oídos moi atentos, cos ollos moi abertos e co corazón, digamos que moi cristalino e como unha esponxa que vaya absorbendo. Porque a min as obras que se fan sen corazón non me gustan. A mí hai poesía moi ben articulada, moi ben estruturada, que non me di nada. Unha poesía fría, unha poesía que diste, bueno, sí, está moi ben, pero falta algo que para min é moi importante e además é casi como un mantra. Para min a poesía, e pode decir as artes sen emoción, non son poesía, ni son arte, son outra cousa. Son a emoción poética, a emoción pictórica, a emoción humana, en definitiva, marca moitísimo. Entón, a unión de sensibilidade, emoción, olladas donde pos o ollo donde outros non ven nin se preocupan de ver, eu creo que é fundamental para poder construir unha obra sexa. Eu creo, ademais, que as artes son un dos elementos fundamentales transformadores do ser humano. É dicir, hai cousas que non se poden transformar a través de outra cousa. Eu sentime transformado a partir das artes. Porque eu emocionome cun cadro, emocionome cun estatua. Eu recordo cando fun me deron un premio europeo en Padova, pero despois como fun a Boloña e dai saltamos a Florencia a ver o David de Miguel Ángel, emocionoume. Cando vin o Guernica de Picasso,
por todo o que significaba, ademais o Guernica, emocioneime. Cando escoitei a Rafael Alberti falar comigo, emocioneime. Eu creo que xa te contestei. Creo que son puntos, dende o meu punto de vista, valga a redundancia, moi importantes e esenciais na vida. Perdóname que te toca a ti, pero quería incidir un poquito en eso porque en tu obra, qué tipo de emociones crees que son las que más sobresalen? ¿Con qué emociones trabajas tú cuando estás escribiendo? Eu traballo con que eu considero que me emociona a min. Traballo moito coas imaxes. Decir, como poeta gustame crear imaxes que sexan belas, non? Eu creo na beleza. Que parece que agora estamos na época do feo, eu creo na beleza. Pero a beleza non hai que confundila con digamos, con estar de acordo con todo. A beleza tamén pode ser moi belo un poema que denuncia. Eu, por exemplo, cando escribo para nenos, creo que máis me gusta a mí realmente. A mí me interesa que os nenos teñan unha visión global de o que é a poesía, non? A poesía sirve para amar, sirve para querer, non? Pero tamén serve para despertar sentimentos que están dormidos. E serve tamén para denunciar cousas que non che gustan. Eu teño un poemario que é unha antoloxía dos meus poemas máis sociais, por entendernos así, que fala dos emigrantes, pero non en plan, como diría, non se trata de facer un panfleto, non en panfleto, non. Dándolle ao feito de emigrar un toque artístico gracias á palabra, a combinación desas palabras, a musicalidade que ti creas con esas palabras, para que chegue a eles tamén e comprendan que houve xente que tuvo que emigrar e que hai xente en Bangladesh que se estaba morrendo de fame. Tamén teño algúns desos. E que realmente eso se conxuga unha visión fermosa do mar, pero tamén que o mar é traidor. Entón teño algúns poemas de naufraxios, pero para os nenos, para que entendan que non todo na vida é cor de rosa. E sinceramente dá resultado porque un poema dá para falar moito. Non do poema, sino do que o poema significa. Non tampouco, sino do tema que trata. E dun poema destos podemos falar de 1000 cousas. E a min iso é unha cousa que me preocupa. Pero por encima de todo, feito dende a beleza, feito dende o respecto ao lector ou lectora, feito dende a emoción. Un poema, evidentemente, hai poemas máis lúdicos, poemas que evidentemente pues xogan con as palabras, tamén forman parte, as palabras son xoguetes interesantes, pero tamén ten que haber un tipo de poemas con fondo para que sirvan para reflexionar. Eu creo que vivimos nunha época que non se reflexiona nada. Eu digo que se reflexiona pouco porque non se lê poesía. É que cada vez Ou non é capaz de quedarse diante dun cadro. Eu, cando fui ao Museo do Prado, senteime ali vendo moitas cousas. Cando estive en Colombia hai pouco, tamén vendo o Museo Botero e tal, e eu me quedaba vendo, sentado ali, e había un algo por dentro que me estaba chamando, non? Bueno, un pouco, que non se pode definir moito mellor. Creo que é un conxunto de cousas que te levan a... E sobre todo a facer no que crees, non? E facelo con enorme respecto a ti mesmo, ao lector, ou lectora, e, por suposto, ao propio xénero, a propia poesía. Porque hai xente que cree que ás veces, por exemplo, pensando nos nenos, para a poesía vale calquera cousa. Para os nenos vale calquera cousa. Total, son nenos de segunda, son seres de segunda categoría. Non, perdoa, non. Que va? A literatura infantil e juvenil, cando é boa, é tan boa como a literatura de adultos. O que pasa que hai moita porquería na literatura de adultos, hai cousas que están mal na literatura infantil e juvenil, pero, ollo, hai que ter un respeto por toda esa xente que escribe para os nenos, para os mozos, etc., porque están facendo un labor que, ao mellor, gracias a ese labor, poden ler algún día a túa obra, escritor consagrado. Eu teño claro que o artista nace. E despois pode moldearse, pero o artista ten que nacer. É evidente. Eu non son artista
E nunca podeis selo de ninguna das formas. Eu o teño claro. Pero sí que é verdade que as experiencias as que te enfrontas na vida vante moldeando. Vante moldeando. Bueno, Eu a min estou... eso de que nace, É que eu... a mellor plásticamente sí. A mellor tes unha destreza, pero sobre todo é a segunda parte que acabas de decir. Sí, sí, Todas as vivencias, as emocións, o estudo, porque ás veces hai que estudar poetas, hai que estudar escritores, é dicir, por que escriben así, os distintos cambios que hubo no mundo da literatura, da poesía, da literatura en xeral, da poesía en particular, da novela, bueno, e en pintura, co surrealismo e todas estas outras. Non sei, eu creo que, home, ten que haber unha certa predisposición. Pero non necesariamente, Jesús, vou estar de acordo contigo, en que polo menos en literatura que se naza. Haberá xente que nace con iso, pero tamén se fai. Tamén se traballa, non? Sí, bueno, traballar, por suposto, incluso os Día a que día. nacen, claro, día a día. Porque é malo ter unha certa facilidade para facer as cousas. Porque entón caes na rutina, no fácil, e non das pasos adiante. Non? Eu planteo moitas veces, decir, posiblemente ese xa o meu derradeiro libro, porque teño a sensación de que xa non teño nada que dicir. Cando chegue a ese punto, deixaré de escribir para publicar, polo menos. Yo quería saber si... Yo lo pensaba desde muy pequeño, esto sobre la poesía. Yo pensaba que la poesía, no sé si estarás de acuerdo o no, es la literatura escrita, es como el surrealismo o la abstracción en cuanto al arte plástico, ¿no? Yo siempre vi la poesía, por lo menos yo la entendía así, como algo abstracto o surreal, o sea, surrealismo. Non sempre, non? Ti lees a poesía social, por exemplo, e non ten nada diso. Eu sempre dixe que a poesía é a alma das palabras. Alma, entendendo alma, non desde o punto de vista religioso, sino ese sentimento que hai, non? Evidentemente hai moita abstracción en poesía, pero tamén hai poesía directa. Poesía que unha boa utilización das palabras ten que sacudir. Pode sacudir de moitas maneiras, pero sobre todo sacudir internamente. É dicir, despois de ler isto, porque un libro de poemas non se pode ler como unha novela. Hai que lelo de outra maneira. Poema a poema, reflexionando se che vai reflexionar, volvendo atrás, relectura dos poemas, para ir captando non o que quere dicir o autor ou o poeta, sino o que che di a ti o que escribe o poeta. Porque é certo o que se lía, o que eu vin nesa preciosa película que se chama El cartero y Pablo Neruda, creo que se chamaba El cartero y Pablo Neruda. É dicir, a poesía chega un momento que non é de quen escribe, sino de quen a precisa. E é certo, precisamos moita máis poesía, e digo poesía, digo artes, boa música, boa pintura, boa escultura, bo cine. Precisamos moito diso, porque nos fai máis humanos, máis sensibles, pero non necesariamente máis débiles, porque moita xente confunde a debilidade coa sensibilidade. E ainda que é máis fácil herir a unha persoa sensible, non necesariamente as persoas sensibles temos que ser débiles para afrontar ou enfrontarnos a moitísimas cousas, non? Eu recordo un curso que dei en Zamora hai moitísimos anos para mestras e mestres, non? Eu recordo, insistía moito o tema da sensibilidade, das palabras que se fixasen un pouco, como mesturando determinadas palabras se crean imaxes, se crea máis un universo moi agradable, que nos fai máis sensibles. Entón, unha profesora díxome, pero Antonio, é que se somos máis sensibles, somos máis vulnerables. E dixen, non é certo. Se somos moi sensibles, somos moi conscientes do que pasa e poden enganarnos ou levarnos nun determinado momento. Pero aí está. Hai que conseguir dar el paso de esa sensibilidade a non debilidade
para, en determinado momento, unha persoa sensible é capaz de dicir cousas que a mellor outra persoa non se atreve ou a día berros, non? Entón, bueno, eu comprendo que non é doado, pero eu sigo crendo na poesía como escola de vida para as persoas. Yo, a propósito de lo que acabas de decir, yo escondía la vulnerabilidad, la escondía. Y cuando decidí mostrarme vulnerable, absolutamente vulnerable, abiertamente, me fue mejor, me sentí más fuerte. O sea, mostrarme mi debilidad como ser humano, mi vulnerabilidad. Y cuando decidí dar ese paso, de hecho, yo también, bueno, escribí un libro que lo leyó de momento solo mis amigos y mi familia. Y ellos me decían, ¿estás seguro que quieres publicar este libro? Porque me muestro vulnerable. Y estoy absolutamente seguro de mostrarme así y de vulnerable, que creo que me hace, por lo menos a mí, o sea, yo siento más fortaleza. Claro, claro. O último poemario que escribín para adultos chámase O poder da fragilidade. Podes ser frágil en determinados puntos, pero moi forte a hora de enfrontarte a esos Exactamente. puntos. Entón, por iso eu chamo un pouco o que parece frágil, si un vaso se rompe, cae, rompe, é frágil. Pero unha persoa frágil nun determinado momento, se é consciente desa fragilidade, vai reaccionar fronte a iso. E entón tes un poder que realmente é moi interesante, porque parte do concepto de fragilidade para converterse en fortaleza, e a mí eso me parece moi importante. O poder da fragilidade tamén é algo, por iso lle puse en ese título, que é moi poético, pero que pode levar a engano, pero non, eu teño moi claro que eu tamén son unha persoa frágil e vulnerable, pero tamén, como a ti, esa vulnerabilidade, esa fragilidade me levou a conseguir, digamos que, unha serie de recursos para que esa fragilidade me dese a forza necesaria para enfrontarme en moitísimas cousas. E eu era frágil e vulnerable, pero en cambio fíxeme forte, consciente da vulnerabilidade. E a partir de aí eu manteño que a sensibilidade non fai dano nunca, todo o contrario, non? Y la gente, también lo decías tú, la gente confunde, ¿no? Claro. Lo confunde con debilidad, con persona a la que puedo atacar y puedo hacerle daño, ¿no? Lo Eso está confunde moi, con hombre, eso. hai xente que se lle falta certos recursos, claro que vai ser unha vítima. Pero aí está, el conseguir os recursos para enfrontarte ao mundo. Porque todos somos vulnerables diante do mundo, e diante desta sociedade. Que me diga que non, hasta os máis ricos son vulnerables. O que pasa que é outro tipo de vulnerabilidade. Pero realmente eu entendo que esa vulnerabilidade ben entendida fai que te fagas forte e que teñas a túa propia resposta diante diso que nun principio semella que é un factor negativo, non? Eu fixeno positivo e sigo sendo vulnerable, pero tamén sigo sendo forte ao mesmo tempo. Pódese ser as dúas cousas. Yo creo que sí. Sí, eu teño convencido. Nunca pensar hasta agora, pero xa que estou falando contigo, veume a cabeza e efectivamente así é, non? Non estou falando nada. Pois fala. Espera. Eu falo demasiado. Non Eu debo estou falar falando menos. nada porque estou abrallado, estou encantado. Gracias de novo a VTuber Café por este momento, Antonio, porque é que cando eu non falo, acórdate cando te contaba antes que quedei cando era pequeno e coñecín a Torrente Ballester, que quedei abrallado porque, claro, un rapaz que non sabe o que ten diante e queda abrallado por algo, e por eso estou falando pouco, pero non porque non teña nada. Non, porque non quero falar, só quero escoitar. Yo quiero que aportes. Quero escoitar. Acabas de dicir unha cousa moi importante. Eu creo que a xente hoxe en día escoita pouco. A xente fala máis que escoita. E quizáis unha das miñas virtudes ao longo da miña vida foi saber escoitar. Eu, por exemplo, son cofundador dunha colección importante de literatura infantil e juvenil da editorial Galaxia. Chámase Árbore.
Esa colección que lanzou Carlos Casares, un escritor que a mí personalmente sempre me gustou moito, tiven a sorte de convivir con él mentres montábamos esa colección. E despois de montar esa no noso traballo, que por suposto non era pagado, era simplemente por amor á literatura. Logo convidábanos a cear. E escoitar a Carlos Casares para mí foi unha das maiores delicias que se pode ter. Entón, a min gustame moito escoitar os que teñen cousas que dicir, non os que falan por falar. E por iso digo que moita xente non escoita, está acostumada a falar, estás falando e xa están deseando lanzar eles a súa opinión, pero espera un momento, reflexiona, escoítame e despois de escoitar, fala, non? Bueno, pois eso é importante, Jesús. Que ten a poesía, estou te escoitando falar, que ten a poesía que sempre estivo aí, sempre parece que foi a... Bueno, con todo o respeto, Sí, no, con sí, todo o no, respeto. podo dicilo Sempre que porque pareceu a... Irmá pobre irmá. da literatura, Vale, gracias, xunto gracias. co teatro. Gracias. Pero sempre estivo aí. Claro. E sempre resiste. E sempre volve. E Claro. sempre a xente recurre. Porque ten esa Que capacidade ten de a consolo. poesía, que- Cando hai un problema, quen erguen a voz os poetas? Cando hai os poetas lanzan a voz. Ten esa capacidade de consolo, esa capacidade de reflexionar, de meterte en ti. Se produce unha comunión extraordinaria entre o texto e o que lee. Esa poesía que lees ti. Reconforta, ábrete ventás, date vida, entra ao aire. A poesía hai moitos poetas neste país e moi poucos lectores de poesía, pero hai unha cousa moi importante, e é que os lectores de poesía nunca descenden. O que é lector de poesía, unha vez, non deixa de ser lector de poesía. E ainda que vaya sendo moi paseniño, os lectores sempre van subindo. Pouco, porque claro, as editoriais o que van buscando é negocio, entón a poesía non é negocio, pero aínda hai xente que sigue apostando pola poesía, siguen aparecendo libros da poesía, e iso un pouco por iso, porque é un encontro coa palabra no seu máximo esplendor, coa música que posúen as palabras, coa música que posúen os versos, con esa reflexión que tamén a provoca a narrativa, cuidado. Pero quero que decir que é como a poesía, diría que é como un reto, non? É un reto. Cando lees un libro de poemas estás nun constante reto, que conseguir que iso que estás lendo te chegue e te sirva a ti ademais para reproducirlo en moitos momentos da túa vida. Entón, esa é a realidade. Non se en xeral, non se publica poesía para facer negocio, se poesía para reforzar o concepto da literatura, porque eu creo que a poesía é a literatura en estado puro. E se a mí me din, colle un xénero literario e considera, e dime cal é o máis literario, eu penso que a poesía é o máis literario, porque busca a beleza. E non sempre pasa na narrativa. Busca a maneira de retorcer un pouco a mensaxe para que realmente ti o recibas e ao mesmo tempo transmitas. É unha sensación, ademais é como un diálogo permanente que tes co poeta, non? Que deixa esas palabras aí, co poeta ou coa poeta, deixa esas palabras aí, ti asumes ese discurso e a partir de aí estás inconscientemente entablando un diálogo con ese poeta. Iso para min é moi importante. Gustoume antes cando dixeches porque son, bueno, este fragmento debería como comentaches que se debería ler a poesía. Lela, relela, ir para adiante, Sí. volver para atrás, analizar. Como debe entrar a poesía? Moi interesante, porque moitas veces, claro, a xente cando nos mandan ler poesía cando somos xoves no colegio, hai que ler a poesía. Lede a poesía de Antonio, pum. Pero non nos explican. Ao Claro final que tamén sí. hai que explicalo. Claro. Mira, eu, por exemplo, nas escolas sempre digo o mesmo.
A poesía debe entrar nos fogares e nas escolas en voz alta. Porque ten unha musicalidade. E é como unha chamada a participar. É como unha chamada a participar. E sempre digo mesmo, cando un neno ten que ler poesía, como ti diste, a ver, lee este poema, sen máis. Eu sempre lle digo, mira, a un rapaz, cando teñas que ler poesía, o primeiro que tens que facer é ler o poema para ti. E hai unha frase, unha expresión que a mí me gusta moito, que é facela túa. Diles ese poema e comezas a entendelo a túa maneira. E unha vez que ti comprendes ese poema para ti, despois o transmites sen berrar e, digamos, cun ritmo axeitado, porque como xa é teu, porque o bueno dos poemas é que sexan do lector, e como xa é teu, és capaz de expresalos dunha maneira fermosa. E así é como realmente eu fixen sempre cos meus alumnos, así é como eu fago sempre. Eu, por exemplo, leo moita poesía, e moitos dos poemarios de adultos que eu leo en voz alta. Leos en voz alta porque quero que penetren de alguna maneira. Depois os leo para min. E logo máis volvo a lelos en voz alta. É un constante ir e vir sobre maneiras de gozar desas palabras que non están postas aí de casualidade, sino con moitísimo traballo detrás, non? Yo quería saber también, tengo claro lo que aportaste tú a la docencia, pero me gustaría saber qué te aportó a ti el alumno, los alumnos, qué te aportaron a ti, cómo te nutrieron los alumnos. Mira, cando me xubilei, afortunadamente, despois de 40 anos, dixen, e manteño hoxe, que os nenos e as nenas son o mellor do ensino. Nin os mestres, nin os pais, nin a administración, nin a burocracia, nin nada por el estilo, nin os compañeiros. Dicir, a mí aportaronme todo. Aportaronme respeto, saber tratalos, saber tratar os seres humanos como seres humanos, saber os problemas que estaban pasando, non tratalos a todos de maneira igual, porque é imposible. Tratalos de maneira igual en cuanto a concepto, pero despois a saber as peculiaridades e as situacións que están vivindo. Non se pode tratar un rapaz que ven de unha familia desestruturada e que está volvendo todos os seus avós porque vive con eles, que é un rapaz pues, que ten unha familia normal e tal e cual. Digo que non se pode tratar igual, que hai que ser comprensivo con esa parte e non hacer táboa rasa, non? Entón a miña significou experiencia, ver como senten, como pensan, e o tremendamente sensibles que son cando és capaz de chegar a eles. Eu os últimos anos da miña carreira docente fíxenos facendo 4 en primeiro, segundo, terceiro e cuarta da ESO obradoiros de poesía só. E aos luns toda a mañá viñan por orde de cursos, primeiro, segundo e tal. Ali escoitábamos poesía en voz alta, escribían poesía, escoitábamos os cantautores que teñen moito que dicir, escoitábamos a Mancio Prada e a Rosalía, a Serrat e a Machado, a Paco Ibáñez e a Alberti, a Paco Ibáñez e Lorca, e despois eles escribían. Agora imos escribir, e para o próximo día, tranquilamente, non son deberes. O próximo día traedes, eso si les dicía, mira, hai este poeta, investigado ao longo da semana sobre el, poñede un poema que vos guste, buscado por aí. E o día seguinte, e así todas as semanas, para que logo eles tivesen a súa propia antoloxía de poesía. Entón, podo dicirvos que máis de un, de dous e de tres cambiaron a súa maneira de vir a vida, non tiñan pinta de chegar a nada, e hoxe fixeron a súa carreira. E hoxe se poden, veñen as miñas presentacións. É precioso, claro, é precioso, claro que... de verdade. Entón, sí creo no poder transformador da poesía, como creo no poder transformador das artes plásticas, como creo no poder transformador das artes en xeral, da música, por exemplo. Non? Entón, eu conxugaba música, poesía cantada, poesía recitada,
e logo creación poética. E a mí iso foi un placer esos últimos 4 anos antes de xubilarme. ¿Tú? Yo tengo una muy importante. Perdón. Yo tengo una que creo que ya la hice la última vez, que me gusta mucho. Bueno, pero aún vamos con... Con tiempo, Bueno, ¿no? tenemos un Bueno. poquito de tiempo. Es que el tiempo pasa volando. Pois sí, a verdade é que eu estou encantado de estar con vos aquí. Te diré, É un placer, a te verdade. diré que faltan 5 minutos para que levemos unha hora falando. Falando non, eu escoitando, eh? Bueno, No, entón, no, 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 no. Eu falando demasiado, entón. No, que non, que non, que non. Non. Tienes que Pregunta, aportar pregunta. preguntas, ¿eh? Pregunta. A ver, es muy profunda, ¿eh? As preguntas profundas son difíciles de contestar, Sí, eh? sí. Fernando, Tú, sinceramente, en tu fuero interno, cuando estás en tu casa tranquilo, leyendo o haciendo cualquier cosa para ti, tú te sientes un niño. perdón? Crees que eres un niño, te sientes un niño. Un neno? Sí. Sí, claro. É que eu non podería escribir, por exemplo, para os nenos sin sentirme neno. É fundamental. Sentado, mira, o meu estado ideal é estar con Susi sentado, ela lendo, eu cunha pipa, fumo pipa, só na casa, e poñendo música. Ben sexa Beethoven, como pode ser Nick Lowe, ou como poden ser Pink Floyd, ou como pode ser Bob Dylan, que para min é o máis grande. E así é o meu estado perfecto despois dun día de traballo, de idas e vidas, etc. Pero eu, ese neno que fun, e do que ainda me sento, é o que che dicía, ainda está aí e vai estar ata que morra. E para escribir para os nenos hai que ser un pouco neno. E non hai que desprezar a infancia de ninguén, nin aos nenos por ser nenos, as nenas por ser nenas. É dicir, eu síntome un neno que tivo que evolucionar, pero que nunca quiso evolucionar o suficiente como a perder esa ingenuidade, esa sinxeleza e esa curiosidade. Porque os nenos son moi curiosos, si les das. O que hai que fomentalo. A veces se fan unhas clases que, claro, non se motiva suficiente. E a verdade é que non quero perder nunca ese punto de neno, ese punto de inxenuo, ese punto de que te chegan a enganar, de que crees que unha cousa é branca e ao final non era tan blanca, era máis ben de gris tirando oscuro. Pero porque creo, sinceramente, que si te sentes neno, sempre seguirás medrando. Si te sientes bello, acabas un pouco con todo. Yo creo que yo pocas veces lo dije en público, pero yo creo que es, por lo menos en mi caso, creo que es un punto incluso más allá. Y yo creo que todos los artistas deberíamos reflexionar sobre eso. Yo creo que en realidad, es mi forma de pensar, en realidad somos niños, pero niños de verdad, niños, sin más. Con la única diferencia que pasaron años y adquirimos experiencias y lógicamente tenemos que adaptarnos a una vida de adultos con lo que conlleva eso, ¿no? Yo, insisto, lo digo por mí, estoy trabajando mentalmente en esa teoría de que realmente, por lo menos los artistas, yo en particular me siento así. Sí. Yo no me siento como un niño, yo me siento directamente un niño que me tuve que adaptar al mundo adulto porque fue pasando el tiempo. Claro, porque é lei de vida. Sí, pero yo no perdí eso. No, yo pienso, de hecho, yo cuando estoy con niños, incluso en algunos momentos me siento como un poco ridículo, porque digo, hostia, es que me entiendo eso, ¿no? Y incluso te diría más, en presencia de algunos adultos, incluso más jóvenes que yo, me da la impresión de que cuando era pequeño, estoy hablando con un señor, más jóvenes que yo. Sí. Y estoy hablando Sí. y me da la impresión de que estoy Sí. hablando con este señor que me está contando, tal, pensando como niño, ¿no? Sí, pero eso... Y luego cuando te das cuenta, resulta que no. Ese é o espírito que hai que manter. Claro, a mí non me gustaría volver a ser o neno que fun, sino me gustaría ser máis o neno que eu Quisiste ser. merecería ser por ser neno.
Porque todos os nenos merecemos ser nenos felices, non? En principio. Despois saben tal. Entón, bueno, eu estou de acordo contigo. Eu teño un espírito aínda infantil, en novo sentido, porque a palabra infantil xa sabedes que ten unha connotación negativa. Connotación, Vaya comportamento infantil. Sí. Vaya, venga, haremos un pouco de eso. Escribir algún artigo no Faro de Vigo sobre ese tema, que me molesta moitísimo o tema de infantil. Pero realmente ese espírito infantil, puro, desexoso, libre, ¿no? De sentirte libre, porque as nenos te deixan facer máis cousas. Podes facer máis cousas. Esa sensación de que tes unha vida por diante, pero que queres vivir a túa nese momento, eso non se debe perder. E creo que moita xente non o perde, o que pasa que disimula, porque parece que lle dá moito máis, Sí. e iso é un erro. Entonces, cuando hablo con artistas, siento eso, ¿no? Que estamos jugando, que somos dos niños que jugamos a la vida y estamos en esa dinámica creativa, ¿no? De hacer cosas que hagan sentir a los demás, pero por no querer abandonar eso, ¿no? Esa infancia, esa Jugando, niñez. eso es lo que acabas de decir. Jugamos a ser niños, ¿no? Xogamos a la vida, ¿no? Xogamos a la vida, efectivamente. Pero iso, claro, o que hai que manter o espírito, todo o demais, pois é pura literatura, claro. Disparas. No hay más preguntas, señoría. No, pero yo tengo alguna. Ah, bueno, espera. Pero yo no me quiero ir sin recomendar a la gente que tiene que leer, ¿eh? Dale. Si no leéis, ¿dónde está mi cámara? Si no leéis, estáis perdiendo la vida. Ya os lo digo yo. Hay que leer poesía, hay que leer literatura. Sí. Todo. Yo quería saber también, ¿en qué trabajas ahora? ¿Qué es? Pois neste momento hai 2 meses que entreguei un poemario para nenos e agora o que estou facendo fundamentalmente é ler moito e escribir artigos. Agora acaba de sair un libro meu de artigos recompilados no Faro de Vigo, con 51 artigos da miña sección mensual do Faro de Vigo, que se chama Sempre sentado diante da fiestra, que me fixo reflexionar moitísimo relendo eses artigos. Porque sempre temos que ter presente esa evolución sin deixar nin perder os nosos principios. E hai que seguir sinalando, e hai que seguir loando, e hai que seguir denunciando, e hai que seguir dando un pouco a coñecer ese espírito, tanto infantil como poético, como cultural, digamos, para que a xente teña espellos onde reflectirse, porque no fondo a vida non deixa de ser un conxunto de moitos espellos, ¿no? Que nos estamos mirando continuamente a eles e nos están falando, nos están dicindo moitas cousas, e ás veces somos demasiado pechados para entender moitas das cousas que nos están dicindo. E moitas das cousas que nos están dicindo é que hai que ser solidarios, hai que coñecer a natureza, hai que defendela e non maltratala, hai que apoiar as causas difíciles, hai que sentirse comprometido coa xustiza, coa igualdade. En fin, todas estas historias, isto mirándote no espello, podes chegar non dicindo que guapo soy, sino canto me falta aínda por seguir vendo e por aprender. Decir, eu creo que o ser humano en sí mesmo, como neno que vai evolucionando, ten que morrer aprendendo. Mira, antes, fuera de micrófono, cuando estábamos hablando, te comentaba que tengo un amigo artista, ahora tiene 92 años, tenía 90 en aquella época, y estábamos reunidos con él allí en Castellón, y vino una chica que hacía muy poco tiempo que había terminado Bellas Artes y quería recibir consejos de una persona tan consagrada como él, ¿no? Y estábamos sentados y la chica pues le quería hacer alguna pregunta y tal, y él le dijo: no, habla tú que yo quiero aprender. Claro. 90 contra 20 y pocos, dijo: habla tú que yo quiero aprender de lo que sabes dicindo, tú. O sea, é que estamos aprendendo cada día. mm. Decir,
E logo algo que eu boto de menos en moita xente é a xenerosidade, non? Hai xente que chega a un estatus e a partir de aí faise inalcanzable, ou cree el que é inalcanzable, non? E deixa de ser xeneroso. Eu creo que a xenerosidade, e teño que dicilo sinceramente sin ser unha falsa modestia, porque sería estúpido, eu me considero unha persoa moi xeneroso. A veces non me sae ben, pero non me importa, sigo sendo. E iso de quen aprendín, das persoas grandes, entre comiñas, que eu coñecín e que nunca me defraudaron. Falo de Rafael Alberti, falo de Moraima, a muller, a viúva de Celso Emilio Ferreiro, falo de Luis Eduardo Baute, falo de Paco Ibáñez, esta xente que marcou fitos dentro da historia deste país e foron, porque algún xa non vive, foron un modelo de xenerosidade, de proximidade e de respeto por lo que ti fas. A min Alberti animoume a seguir escribindo poesía. E fixo dende un punto de vista tranquilo, sin dar clase de nada, animando, animar fundamentalmente. Entón eu creo fundamentalmente niso, Fernando, e creo que esa persoa, ese pintor do que ti me falas, é un máis desta longa cadea de persoas que sendo importantes polo que fan, non polo que dos demais din que son, sendo a partir desa cadea, dignifican a arte, as artes, e por riba o ser humano. Dale. Atrévete. Venga, que ya acabamos. No. Si es que eu podería estar aquí outra hora máis, o que pasa que non nos deixa o equipo de produción, porque queren unha hora Non lle deas moito traballo aquí. Claro. Gracias sempre ao equipo de producción. Tenemos un equipazo. Non, temos que... Bueno, a ver, hago yo una pregunta y tú otra, ¿vale? Yo la última. Yo Equipo de producción, procuradéis eu quero facerlle unha pregunta banal. Vale, pues dale. Banal, pero ao mesmo tempo é unha pregunta que me interesa. Era en que posición xogabas cando xogabas o balonmán? Porteiro. Me llegó al corazón. Porque yo lo poco que jugué el balonmano era el... Hombre, con estatura tes unha estatura maravillosa Sí. para ser porteiro. Eras Sí, porteiro, eu sí. amaba a portería. Eu empecé xogando fútbol e fichoume o Celta Juvenil. Como eu quería seguir estudando, non me podía dedicar un pouco como outros porteiros juvenis, entón cederonme a outro equipo. Eu a primeira vez que montei, que subín a un avión foi de Porto a Lisboa, co Celta Junior, que fomos a xogar a Lisboa e a Porto, foi unha experiencia preciosa. E ao chegar, a volta, tiña que decidir entre o balonmán e o fútbol. E entón dixen, era porteiro nos dous deportes. E dixen, valorei moitísimo e dixen, onde me atopo o mellor? Onde vexo que o ambiente é mellor? Onde vexo que hai unha camaradería e unha comprensión e unha amizade? No balonmán. E decidín deixar o fútbol e non me arrepinto en absoluto porque me foi moi ben, pero quero decir que fui feliz. Porteiro, sí. Non? Esos que din que os porteiros estamos tolos, que levamos balonazos de todos os estilos. Pois sí, é certo, pero para mí foi moi fermosa a mí esa época que tiven que deixar sendo adestrador, ademais, porque me levaba demasiado tempo e eu quería dedicarme xa definitivamente ao que máis me gustaba, que era a escrita, as conferencias, a todo aquilo que me servise para aprender, non? Que importante el deporte. Antes de É que xa che digo eu que estaríamos aquí unha hora e máis. Antes de mi última pregunta. Antes de su última pregunta, que hai outra máis. No, digo por No, antes de mi última pregunta voy a decir algo. Estamos sentados aquí 3 porteros de balonmano. 3. Non me digas, ti tamén xogas de balonmano? Mira, No, cuando empecé a entrenar balonmano, la primera vez tenía unos compañeros míos detrás y me dijeron, sácala con el pie larga que está allí, no sé qué, y la saqué con el pie y me expulsaron. En los primeros me expulsó el entrenador por haber hecho eso. Eso no se puede hacer. Primeros entrenamientos de balonmano. Yo jugué 2 cursos, 2 años y era portero. Bueno, pues mira, 3 porteros de balonmán decididos a que no pasen
os balóns. Sí, sí, sí. Bueno, por mí ya la última. ¿Cómo te gustaría ser recordado? Como Como gustaría... persona Sí, sí. y como artista. Como persoa, gustaríame ser recordado como unha persoa xenerosa, ética, respetuosa con todo aquilo que me rodea. E como escritor, pois honesto, honrado e consecuente, porque hai moita xente que non é consecuente na súa literatura coa súa vida, non? Entón a mí me gustaría ser considerado un escritor consecuente, moi loitador, que loitou moitísimo para levar a poesía ás confins de Galicia, de España, de América, en Miami, en Colombia, en México, tamén lendo poemas, e así, o sea, unha persoa que para ela, para esta persoa, a literatura era a súa vida, non era simplemente pois un hobby, non? Eu creo que con eso me conformo. Que sepa todo el mundo que ya sé, solemos hacer una hora más o menos siempre, a veces nos alargamos un poquito, pero que sepa todo el mundo que me quedaron aquí muchas preguntas. Claro. Que lo sé. Hombre, claro. O problema é meu por extenderme tanto. Hice un resumen. No, porque, claro, é tanto... É que as preguntas, además, que Non, aparte saíron- que gustan no saber, queremos saber, queremos que a xente saiba, eu estuve encantado. A mí me encanta hablar con artistas y lo disfruto mucho, la verdad. Para mí foi Y un en- auténtico placer, sinceramente. Pues para nosotros todos, vamos, más que eso, seguramente. Ademais, sin preparar, non? Quer dizer, que me gusta é sí. conversa. E a conversa, o que dá é o que tú te levas dentro, o que ti xa tes feito, e iso nos fixo ter unha conversa, ainda que eu falei un pouco demais, pero bueno, era un pouco porque o No, que no, me empurraba a veces a No, escribir, claro, pero... a falar, Es que estamos aquí para e eso. moi contento. a Estamos verdade. aquí para eso. Moitas gracias polo vosso agarimo, No, e polo gracias, vosso recoñecemento, e por todo, realmente. Gracias, Muchísimas maestro. gracias, Antonio. Bueno, nos despedimos hasta el siguiente podcast. Gracias a los televidentes. Un abrazo grande a Al Hispanoamérica. público también. Gracias al público. Hoxe A Vitruvia. A tivemos Vitruvia. público. Gracias a Vitruvia, por cierto. De novo, gracias de É un novo gusto por estar aquí. por este. Bueno, Sí. Estamos moi cómodos e sempre esta é a nosa casa. Sí. Sí. Gracias. Muchísimas gracias a Gracias. todos. Moitas gracias.